E vou ler un poema, dous poemas, un deles moi cortiño, e o primeiro vai un pouco nesta liña de non sermos estranxeiros, non? Na nosa patria, de permanecermos nela, na terra. Claro, xa perdín a páxina, que pasa? Esta é a terra que os dedos apreixan como a pouta do miñato. O puño negro esmaga vermes, musgo, humedade, auga vexetal esvarando polo brazo, rego oscuro e fértil pinga desde o cóbago, nutrindo a erva e a maceira, o torrón entre os dedos, raigañas estendidas á procura do seu lugar entre a rocha e a coiraza do escaravello. Sustancia vexetal, mineral, regueiro e fonte, esta é a terra negra fecundada polo ar e os gandos. Fecundada xovenca astral de ollos mansos e líquidos, ameixeira, esterco e auga, torrón e pedra, semente e arxila. Perfectamente trazados, debuxando unha xeografía sabia e fecunda. A man labrega levaba a rella do arado tensa, exacta, sucándoa nutricial e ofrecida. Despois foi a xeometría mecánica dos tractores, nun traballo acompañado do fondo monótono runxido, pulmón mecánico que crebaba a luz dos días. A terra moura, fendida, fecundada polo arado, fecundada das palabras, líquida lingua falada nos camiños, nos adros, nas romerías, na loita política e labrega, moureza mineral e alento dos séculos sucaba as mans con trazos negros da memoria e do traballo, e onde agromaban o trigo e a naveira, nacían o salmo e a cántiga, a semente patrimonial das labranzas da memoria. A esta xente de orden, de cementerios e de explotación capitalista quería dedicar este poema. Non son para eles, senón para os paxaros coas asas rotas, as campás da miña patria, as moedas enferruxadas no fondo dos peiraos, os muros que o sol pinta de negro, as fendas, as pomas das figueiras. Non poderemos máis cantar nas sirtes. No corazón das algas está o home do norde. Quería mercar unha illa onde o sol se deita. Escribía nas pedras o seu valor en moedas. Non poderemos máis cantar nas sirtes. Pois non son para elas. O verso, a moeda, a figueira, os paxaros, man e a pedra. Moitas grazas.